E houve un momento aí, veu a pandemia e todo, houve un momento despois da pandemia que conectei tamén ca soidade dunha forma cruelísima. Cruelísima quere dicir que eu viña de anos, ou seja, que hai unha predisposición e hai un... O que non había era o nomear. Eu teño medo á soidade. Había un pseudo-empoderamento. Eu estou ben, estou soa e todo iso. Mais había unha predisposición a conectar co abandono, co rexeitamento, coa exclusión. E eu conectaba bastante de cote con isto. Así, na miña intimidade. Saindo da pandemia, que eu contei en varios vídeos, eu perdo 2 vínculos que para min eran importantes. Para min eran importantes. E aí volvín conectar con toda esta cousa, pero xa había unha predisposición a conectar con unha forma crúa, non? E daquela, ti cando conectas moito así co rexeitamento, coa exclusión, co abandono, todo moi... E ti conectas co medo á morte. É espectacular, non? E cando és unha persoa moi predisposta, porque xa ves así como, a ver, eu son un ser humano, e eu xa non quero renegar máis de que son humana. Non son unha superwoman, non son... ti és forte, non son forte. Sabes? Ou seja, non son forte, a veces vou en supervivencia pura e dura. Se seguir viva lle chamamos fortaleza, sabes? A veces seguir viva é fácil, mais vivir plenamente é outra cousa. E cando ti consigues nomear, non? Ese medo, e te sitúas a veces soa de verdade, non soa de verdade, mas si con eses rexeitamentos e exclusións que viviches tan fondamente, ti daquela volves dicir, eu teño medo. E aí ese momento no que dis, rexeitástesme ou abandonástesme ou excluístesme, puxéstesme de cara o medo máis brutal que ten un ser humano, que é o medo á morte. E eu, aí, e ti co teu cerebro racional dis, mas non vas morrer, patiño. Porque isto é a sociedade do benestar. Aquí podes vivir sin trigo. Non moi contenta, pero podes. E aí fixen esa reconexión xa moi espectacular. Foi cando volvín ler filosofía, comecei por Fromm, empecei a ler esas cousas que eu xa lera de nova, que de algunha forma estaban en min, que me facían ser unha persoa que moi aberta, non? O que te move. E aí fixen unha paraxe de teño medo á soidade, porque son humana, teño medo á morte, mais non quero volver sair aí fora e tapar este medo con calquera persoa, con calquera grupo de amizades, con calquer persoa que igual está como a min, sí, tapando o medo. E foi moi espectacular, porque todos sabemos o que é o medo. E o medo abre unha fenda moi grande, mas ese medo á soidade e á morte abre esa fenda que xa está en ti, que é existencial. Por iso eu falo desa ferida existencial, non? E esa pregunta de eu quen son, eu que fago aquí, que sentido ten a miña existencia, non? Cando
pois son tan vulnerable como a calquera ser humano e vivo todo isto e o amoso e danche, non? E conectei novamente coa finitude, con toda esa idea de que non me quedan outros tantos anos de vida e non me quedan tampouco moitos anos de ser nova, non? De ter ao mellor esta condición física, con esa idea de que en calquera momento podo ter unha enfermidade, e aí esa idea de non pospoño nada. E aí onde teño ese vídeo que falo de todas esas cousas que de forma simbólica eu fixen para convivir co medo á soidade sen tapalo. Vou viaxar soa, non? Vou facer esta viaxe que habíamos facer, mas vou na facer soa. Non vou esperar, non o vou pospoñer. Vou ir a este sitio que quero ir, vou facer un bocadillo, vou sair á mañá e vou facer isto. Vou ir ao teatro, que levo moitísimo tempo pospoñendo, levaba moito tempo pospoñendo, porque me apetecía realmente podelo compartir, que parece que a veces estou contando aquí unha cousa do outro mundo, non? Alguén, pois que gustalle máis ou menos, que diga, pois veña, va, guai, imos ao teatro, logo tomamos un viño, non? Que a veces parece que estou dicindo aquí mima, non? Que exixente és, que cousas pides. Pero esa idea de non vou esperar por ninguén. E aí tes ese momento, non? Ese momento tan junguiano de que a ferida é esa fenda polo que entra a luz e ti miras e podes ver ese teu medo á soidade e decidir convivir con el dunha maneira san, na que o medo non te paraliza, na que o medo non che fai relacionarte por tapalo, soster vínculos que non che fan ben. E aí é que a diferencia non é se temos medo ou non temos medo á soidade. A diferencia é como nós vivimos no mundo con ese medo.